o análise que fai de debilidades, amenazas, fortalezas e oportunidades, o documento do Programa de Desenvolvemento Rural aportado pola Xunta de Galicia e a Unión Europea, vemos que esa análise parece máis ao que nos decimos que o que vostedes di. Parece ser que a empresa que redactou e os técnicos que redactaron ese análise da realidade tamén son catastrofistas. Pero ainda se parece máis unha vez que se incluan as recomendacións que fai a Comisión Europea o documento que enviou a Xunta de Galicia. Parece-se moito, por exemplo, no que nos decíamos, e non é porque a mí me gusta dicir, xo decía eu. En moitas das cuestións, a Comisión Europea nos ve a dar a razón nas nosas denuncias reiteradas da falta de rigor e de seriedade da Xunta de Galicia a hora de elaborar este documento. Unha falta de rigor e seriedade que se confirma cando di a Comisión Europea, que non repetimos e foi negado aquí múltiples veces, que o documento para aprobarse ten que contar con un proceso participativo onde se impliquen todos os axentes que teñen que estar implicados. Ben, nos dá razón, son catastrofistas tamén, cando falan dos problemas do rural galego: abandono, envellecemento, empobrecemento, desemprego. Son detalle desas 414 recomendacións que fai a Comisión Europea nun documento, señora conselleira, demoledor, co documento aportado. Un documento demoledor, a carta da Comisión Europea, que pon na carta de encabezamento: detectamos problemas graves. Di que hai que meter no análisis da FOD en debilidades os datos de empobrecemento e de desemprego do rural galego. Eso dio a Comisión Europea, porque saben ler os datos. Saben que no rural galego o empobrecemento e o desemprego é ainda superior que nas zonas urbanas deste país. O abandono da superficie forestal, os problemas de ordenación do territorio e pérdida de superficie agraria útil, eso tamén son reflexados neste documento, que se parece moito ao que vimos denunciándonos aquí durante estes 2 anos. Tamén di que parece mentira que non se contemple a agricultura ecolóxica como unha oportunidade, ou algo tan evidente da falta de rigor e seriedade que a que se elaborou este documento, que a Comisión Europea di que non comprende como non se analiza o impacto do final do sistema de cotas nas pequenas e medianas explotacións. Pero se cae de caixón, xo dixemos nós, como se pode elaborar un documento para o horizonte 2014-2020 sin ter en conta o impacto no sector lácteo do final do sistema de cotas? E que isto, vamos, xo dixemos, pero evidente corroborado polos feitos. E ademais, é triste que agora, dentro desas 414 recomendacións que lle fai a Unión Europea, vostedes teñan que afrontar a elaboración dun proceso participativo para superar simplemente un trámite burocrático. Cando, analizando a realidade do rural galego, debería de ser unha oportunidade para xuntar a todos os axentes, forzas políticas, organizacións agrarias, ONGs, grupos de desenvolvemento rural, xuntados, debatir e facer un documento que guía a política forestal, a política agraria, a política do medio rural nos próximos 7 ou 15 anos, independentemente cunhas líneas xerais básicas, independentemente de quen goberne. Que iso é necesario en todas as consellerías, pero moito máis nas consellerías do medio rural e do mar, que necesitan políticas estratégicas a máis de 4 anos. Vostedes non traballan ni siquiera 4 anos, pero as políticas agrarias non se poden facer se non son a un medio e longo prazo. Unha oportunidade perdida, ainda teñen vostedes, se non xa temos registrado unha iniciativa, instándoos a que elaboren de xeito urxente un proceso participativo con prazos e con documento de conclusións e con que axentes participarán. A ver se desta vez é certo, ainda que sexa forzados. Ben, non sempre repetimos tamén que o rural debería de ser unha oportunidade neste país, nun momento de crise, un lugar onde se poden crear empregos e sectores con gran potencial no noso país, e o futuro do rural pasa por facer unha ambiciosa política pública na investigación, na formación e no asesoramento. Ten que basearse no coñecemento. Os mozos e mozas que se incorporan ao rural necesitan asesoramento, necesitan que a investigación traballe para ellos. Os mozos e mozas que se forman na Universidade Galega necesitan poder aplicar os seus coñecementos neste país e non no estranxeiro. Necesitan unha ordenación do territorio seria. Señora conselleira,
cales son os datos da superficie agraria útil? Sigue baixando ou xa se freou esa tendencia? Nos cremos que sigue baixando e non hai solucións. E vostedes non levan dous días gobernando, ainda que son expertos en facer ver que parece que acaban de chegar ao goberno. A culpa foi de Zapatero. Necesitan un sistema de comercialización xusto que non nos explote, que non lles impoñan precios e condicións. Algo que vostedes no que tamén fracasaron. Alimentos lácteos, señora conselleira, vaya fiasco, como xestionen vostedes o diñeiro público, como xestionaron alimentos lácteos, aviados estamos, non só con falta de rigor, sino regalándolo aos seus amigos como se ese diñeiro non fora de todos e de todas, dos votantes do Partido Popular, do PSOE, do BNG, da Alternativa Galega de Esquerda. Vostedes xestionan a consellería como se fora o seu corralito. E nestes tres campos, cal é a súa política nestes orzamentos? Pois mire, aposta polo coñecemento do Partido Popular. En dous anos, a ensinanza secundaria e formación profesional baixou un 63%. As ensinanzas pesqueiras partida 422K baixou un 36%. A 422L de capacitación e extensión agroforestal baixou un 7,31%. Eses son os datos, e despois nos dirán que non están desmantelando estes servicios tan necesarios. A superficie que era útil sigue baixando, na comercialización non hai novedades, non teñen proxecto vostedes para mudar esta realidade, porque esta realidade é a que vostedes desexan. Se non teñen vontade de cambiar e de revertir a tendencia ao abandono, envellecemento rural, desemprego, maior empobrecemento da xente que vive no rural, etc., é que vostedes están satisfeitos coa súa política. Están satisfeitos, o que pasa é que non o poden decir. Vostedes queren deixarle terreo libre o que vostedes parece interesante, que é as inversións das grandes empresas en vez de fomentar a economía local a pequena escala, que é a que fixa poboación, a que xenera riqueza para as persoas deste país. Por lo tanto, o futuro pasa por a implicación de todos os axentes implicados, pasa polo fomento do coñecemento, pasa por apostar por unha política rigurosa de ordenación do territorio, pasa por implementar medidas que garanticen a incorporación, porque vostedes no documento do programa de desenvolvemento rural xa asumen que a poboación agraria vai a baixar, porque hai un 40% de persoas que teñen entre 60 e 65 anos e o seu objetivo de incorporación é simplemente un 2,5. O seu objetivo máis ambicioso de incorporación nin siquiera serve para manter o nivel de poboación agraria nos próximos 7 anos. Xa renuncian a incluso un objetivo moito máis ambicioso que debería de ser que ainda se incorporase moita xente máis, porque hai espacio para moita máis xente. Si se desenvolve por sectores productivos con un gran potencial que vostedes teñen esquecidos, a fruticultura, a horticultura, a agricultura ecolóxica, como dixen antes, que non hai un planeamento para o próximo programa de desenvolvemento rural, etc. E no sector do mar, a súa aposta pola industria frente á pesca artesanal tradúcese nesa nova normativa sobre o etiquetaxe. É moi curioso que leamos unha entrevista do señor Roberto Rivas, que alguna responsabilidade ten sobre a calidade alimentaria, que diga que todo o mundo ten dereito a coñecer de onde ven o alimento que consume, referíndose ao decreto de venta directa que exige que calquer persoa das destas que van ás feiras, aos mercados, cumpla ca normativa de etiquetaxe. Vanse etiquetar os grelos, vanse cumplir ca trazabilidade, como ten que ser, claro que sí, dun xeito serio. Pero, en cambio, os mexillós non vamos a saber de onde veñen. Non vamos a saber de onde veñen. Me gustaría que o señor Balseiro me conte esa teoría de que non hai nada que impida etiquetar ben. Home, claro, tampouco hai ninguna normativa que impida portarse ben e declarar todos os impostos, e o Partido Popular en Madrid fixo a súa reforma da sede de Génova en B, e por eso hai normas ou normativas que persiguen o fraude fiscal. Me gustaría que me explicase esa teoría de que, home, nadie obliga a poñerte un mexillón chileno e de Chile, ni que un mexillón galego e de Galicia, pero por que non é necesario? Pois eu creo que un consumidor, cando abre unha lata de conservas, ten que saber de onde ven o que hai dentro. Eu de pesca non sei moito, pero de trazabilidade sei algo, e iso é un retroceso grandísimo. Retroceso en seguridade alimentaria, pero retroceso tamén no respeto aos consumidores, que teñen que saber o que comen. Nada máis e moitas gracias.